Ben, pois, moi bo día a todos e a todas. Estamos ante a maior crise vivida en tempos de paz, cun balance dramático en termos sociais, sanitarios e económicos. En termos de saúde pública, o dato máis dramático e máis doloroso de todos son as 2.238 persoas falecidas no noso país, máis da metade nos 3 últimos meses, desde logo unha perda irreparable, moi particularmente para todas as familias que nesta crise perderon a un ser querido, e desde o BNG pois queremos amosarlles todo o noso cariño e toda a nosa solidaridade. Pero esta crise tamén ten outras caras, e vemos, por exemplo, no ámbito económico que nos deixa unha situación ben preocupante. Calquera persoa que estes días pase polas rúas de calquer cidade ou vila do noso país pode comprobar como hai centos de persianas baixadas que son o reflexo de que esta crise se levou por diante a moitas das pequenas e medianas empresas do noso país ao longo e ancho de todo o territorio galego. E todo isto pois, con unha situación na que desde o BNG entendemos que non se lle está dando a resposta axeitada, porque vemos que para os sectores económicos que máis están sufrindo esta pandemia ou que sufren directamente as restriccións decretadas pois, precisamente para poder facerlle frente á pandemia, non houve unha solución acertada, senón axudas pequenas que chegan tarde e que son un parche que non impiden o peche definitivo de centos e centos de negocios e que supoñen tamén a ruína de moitos traballadores e traballadoras porque perderon os seus postos de traballo. E estamos falando de que esta crise non só lle afecta, aínda que dunha maneira moi clara ao sector da hostelería, sino tamén a todo o que ten que ver co turismo, coa cultura, co comercio. Son sectores que están vivindo de cheo esta crise económica. E desde o BNG temos claro que a solución a esta crise ten que vir da manda política e que hai cuestións clave para poder erguer o país e que é necesario que se lle dé unha resposta axeitada por parte do Goberno galego. Cremos que até o momento non se están facendo ben as cousas, pero evidentemente todo pode cambiar e co ánimo de que haxa solucións para os galegos e para as galegas traballamos desde o BNG. Preocúpanos que non este habendo as axudas e o rescate necesario para os sectores máis afectados pola crise, pero tamén que temas cruciais que van ser determinantes de cara ao futuro, como é a xestión e a negociación dos fondos europeos de recuperación económica, pois non se este enfocando e traballando para que Galiza colla ese tren da reactivación e da recuperación, e é evidente que para que podamos facelo con garantías é necesario ter unha posición de país, sumar para que Galiza reciba até o último euro que lle corresponde desos fondos europeos de recuperación. Por iso, hoxe quero anunciarvos que desde o BNG e que eu personalmente acabo de solicitarlle unha reunión ao presidente da Xunta porque, dada a situación de crise que vive Galiza e con durísimas consecuencias para a cidadanía, é tempo de diálogo, de propostas, de negociación e de sumar en positivo para sacar este país adiante e darlle solucións aos problemas que hoxe afogan a miles de cidadáns do noso país e que requiren dos seus representantes pois que poñamos por diante a defensa do interese xeral, a defensa de alternativas para sair adiante e, desde logo, eu creo que esta é unha obriga que ten o Goberno, pero tamén é unha obriga que temos como BNG, dado que a cidadanía nos situou como principal partido da oposición. Esta crise non é unha crise máis, é unha crise que significa un punto de inflexión e require cambios estratégicos e políticas de alcance. E nesa liña, desde o BNG queremos aportar, porque é importante que arrimemos o hombro para sair desta crise. O BNG está por aportar en positivo para mellorar a vida da cidadanía do noso país e establecer un diálogo que permita mellorar as condicións de vida dos galegos e das galegas e darlle un futuro de esperanza a un país que ten todo por gañar se acertamos nas solucións a esta crise. Os galegos e galegas merécense dos seus representantes políticos que deamos o mellor de nós mesmos para ofrecer solucións e que deixemos de lado partidismos e enfrontamentos estériles. O adversario a bater é o virus
é o paro, é o peche de empresas e negocios, eses son os adversarios do Bloque Nacionalista Galego. Por iso acabo de solicitarlle unha xuntanza ao presidente da Xunta co ánimo de abordar a situación actual e establecer un diálogo que nos permita ofrecerlle solucións a unha cidadanía que está facendo un esforzo moi forte nesta crise e que unha parte moi importante está nunha situación económica moi delicada e que require de solucións desde o ámbito político. E, concretamente, nesa xuntanza, quero plantexarlle ao presidente da Xunta 4 cuestións que son centrais. A primeira, como reforzar a sanidade pública e un plan de vacinación para que, en canto haxa suministro, se garantice que vai vacinarse ás 24 horas ao día no noso país. En segundo lugar, hai que poñer por diante os intereses de Galiza nun tema central como vai ser a negociación desos fondos europeos Next Generation. Terceiro, articular un plan de rescate real para os sectores que máis están sufrindo esta crise e os que sufriron peches por precisamente as necesidades de poñer por diante a vida das persoas. E, por último, un novo modelo de coidados que aborde un modelo de residencias públicos que evite que volvamos a ver aos nosos maiores convertidos nun negocio dun puñado de empresas. Son temas de país nun momento decisivo no que os representantes políticos temos que estar á altura do exemplo que nos está dando a cidadanía nesta crise e, desde logo, no BNG traballamos coa man tendida para sacar adiante da peor crise que levamos vivido en tempos de paz. E eu, por a miña parte, nada máis e quedo a vosa disposición. Quería preguntar, que espera conseguir esa reunión que non poda falar ou poda conseguir, digamos, no ámbito parlamentario, no que hai un debate máis ou menos habitual? Bueno, creo que é bastante habitual en todas partes que o presidente do Goberno se reúna coa líder da oposición e creo que ese diálogo ten que servir para que podamos avanzar en 4 ámbitos. Reforzar a sanidade pública e un plan de vacinación que nos permita que unha vez que haxa suministros se poda vacinar as 24 horas no noso país, que realmente cheguemos a un acordo para poder defender unha postura de país nos Next Generation, porque Galiza ten que coller ese tren da recuperación e da reactivación, que se atendan as necesidades que teñen os sectores que máis están padecendo a crise, desde o turismo, a cultura, a hostelería ou o comercio, para que haxa un plan de rescate real e, por último, que evitemos que os nosos maiores sexan un negocio e, por iso, hai que avanzar nun novo modelo de coidados e garantizar que haxa residencias públicas. Creo que o debate e o diálogo son fundamentais nunha democracia. A vontade do BNG é claramente traballar para poñer os intereses de Galiza por diante e creo que desde esa normalidade democrática podemos traballar sabendo que hai diferencias políticas, pero poñendo o país por diante nun momento dunha crise que está sacudindo tan fortemente a tantas persoas no noso país. Non sei se hai algunha pregunta máis. Hai preguntas? Sí. Quería esperar a ver se hai alguna pregunta máis. Ben, desde Almudena Ser pregunta que valoración fai do primeiro fin de semana de desescalada con todo cheo e se eso lle preocupa. Bueno, nos preocúpanos que as cousas se fagan ben nesta cuarta onda, e eu creo, perdón, nos preocúpanos que as cousas se fagan ben neste proceso onde eu creo que máis que nunha desescalada temos que ser conscientes que seguimos vivindo unha situación de pandemia e precisamente non todo depende do comportamento individual, onde creo que ao longo destes meses vimos como a maioría dos galegos e das galegas estiveron cumplindo dunha maneira exemplar, sino que se necesitan máis medios e máis recursos, por exemplo, para as labores de rastrexo, para reforzar a sanidade pública e para atender aquelas cuestións que dependen dos gobernos, como pode ser, por exemplo, unha campaña de vacinación que se faga o máis rapidamente posible. Sí, outra pregunta, en este caso de a Voz de Galicia, pregunta a que atribúe a campaña de críticas políticas emprendida polo Partido Popular contra o BNG e máis concretamente contra a portavoz nacional. Bueno, eu creo que esa é unha pregunta que quen ten que responder é Feijóo, a quen eu teño que decir que vexo
pois moi nervioso, non? Parece que a súa brúxula estaba en Génova e que agora está un pouco desnortado. En todo caso, creo que o obxectivo a bater neste momento é o virus e que sería bo que tivéramos un goberno galego centrado en facerlle fronte á pandemia e non a un presidente da Xunta que o único que está dando son mostras de nerviosismo. El sabrá por qué. En todo caso, creo que Galiza necesita un goberno centrado 100% na loita contra a pandemia e non dedicándose a facer de oposición da oposición, porque creo que non é iso que requiren os galegos e as galegas. Popular con la campaña que está haciendo contra o PNG, veis un tema que vostede intenta abordar co presidente, ¿verdad? Pois a min o que me preocupa é a pandemia e eu creo que neste momento a cidadanía o que pide son solucións e a xente está o pasando moi mal e en todo caso pois Feijóo sabrá por que en vez de estar loitando contra a COVID pois lanza unha campaña deste tipo que de verdade creo que o único que delata é o seu nerviosismo. É o único pois, que pon de manifesto esta campaña e creo que os galegos e galegas pois, lle agradecerían ao señor Feijóo que se centrara en loitar contra o virus, porque hai moitos problemas sin atender moi graves para que teñamos ao partido que goberna en Galiza centrado en facer de oposición da oposición. E un atacarme a min, que sinceramente que creo que o ataque e a descualificación personal está sempre fora de lugar e sinceramente vexo un pouco obsesionado o señor Feijóo coa miña persoa. Algo máis? Pois moitas gracias.